Benvidos, sobre todo benvidas a todas, a sesión de hoxe, que inauguramos aquí na UNED de Lugo, inscríbese, bueno, pois no compromiso que temos como universidade, dende a UNED de Lugo, co avance da igualdade, coa defensa dos dereitos das mulleres. Faino nun contexto no que, tal e como lembra a CRUE no manifesto exposto hoxe, pois a violencia machista segue a ser un grave obstáculo para o libre desenvolvemento e a integridade das mulleres, adoptando así múltiples formas e adaptándose con rapidez aos novos escenarios sociais e tecnolóxicos. Segundo a ONU Mulleres, unha de cada oito mulleres de entre 15 e 49 anos sufriu violencia por parte da súa parella só neste último ano. Tamén dicía o manifesto da CRUE, lembra que alí donde existen marcos legislativos, servizos e tamén sistemas sólidos, a prevalencia redúcese ata 2,5 veces. Desta maneira, evidénciase a importancia dunha resposta institucional, unha resposta firme, unha resposta coordinada. Esa resposta abrangue hoxe dimensións que antes non estaban visibilizadas, unhas dimensións infravisibilizadas, non? Como é, por exemplo, de maneira moi destacada, a violencia digital. E por iso estamos hoxe aquí, precisamente neste ámbito digital, nun día como hoxe, o Día Internacional da Eliminación contra a Violencia da Muller, no que as redes sociais, este espazo, non, da hiperconexión, pois, é un amplificador da violencia contra a muller, non? Hoxe centramos esta nova edición de ODS en Acción, en concreto a actividade de hoxe denomínase ODS en Acción, combatindo o machismo dende as redes, na que, bueno, pois, en ODS en Acción intentamos asociar un día internacional cun dos ODS. Pois hoxe intentamos asociar este día internacional co ODS 5, que é o ODS da igualdade de xénero. Pois, analizando como o machismo se expresa, se espalla, se transforma, e identificando ferramentas para facerlle fronte, dende a universidade, dende a educación superior, dende o pensamento crítico, facilitamos e invitamos a todas á actividade de hoxe. Pásolle o testigo a Ana para que presente as dúas poñentes, que seguro que o fará con mellor tino que eu. Moitas grazas, Alejandro, moitas grazas ás dous relatores, ás dúas persoas relatoras que temos esta tarde, Sandra Piñeiro e Luis Villares. Moitas grazas a todas as persoas que nos están vendo pois a través da nosa canle de YouTube e tamén as que están aquí presencialmente nos dan calor, porque sempre se agradece ter caras amigas pois as que dirixir pois as nosas conferencias, as nosas palabras. Bueno, pois temos a sorte de contar para esta sesión con dúas figuras que son referentes do ámbito xurídico, cuxas traxectorias honran o compromiso coa igualdade e cos dereitos fundamentais. Temos a Luis Villares Naveira, que é lucense, xuiz de carreira dende o ano 2005, con experiencia na Fonsagrada, na Audiencia Nacional, no Tribunal Superior de Xustiza do País Vasco, tamén no Xulgado Contencioso Administrativo aquí de Lugo, e tamén actualmente na Sala Contencioso Administrativo do TSX. Licenciado en Dereito pola USC, pola Universidade de Santiago, especialidade en Dereito de Consumo, foi coordinador de Xuíces para a Democracia en Galicia, membro fundador da Irmandade Xurídica Galega, pero ademais a súa traxectoria destaca pola defensa activa do galego na xustiza, pola promoción dunha cidadanía con dereitos informados e pola súa sensibilidade cara ás desigualdades que afectan ás mulleres, especialmente no ámbito institucional e procesal. Bueno, tamén tivo participación en política durante certo tempo, foi portavoz tamén de Marea. Doutra banda, temos a nosa querida profesora titora Sandra Piñeiro, presidenta da Audiencia Provincial de Lugo, con ingreso na carreira xudicial no ano 2005, exerceu en Marín, na Audiencia Provincial de Lugo actualmente e previamente no xuzgado de Instrucción número 2 de Lugo, no que foi pois titular. Diplomada en Criminoloxía polo Instituto de Criminoloxía de Santiago, tamén participante destacada de Educar en Xustiza, profesora titora, por suposto, como xa moi ben mencionei, con Venia Docendi, pero sobre todo representa un modelo de servizo público comprometido cunha xustiza máis transparente, máis comprensible e máis atenta. Bueno, eu diría que ademais é unha xuiza feminista, defende unha xustiza máis igualitaria, con conciencia social e, bueno, ao servizo da cidadanía. Ademais, o seu labor eu creo que é inspirador para todas aquelas mulleres que aspiran a espazos de liderado. E, bueno, por todo isto que acabo de mencionar, gustaríame nomear pois a Sandra Piñeiro e a Luis Villares embaixadores do noso proxecto Lugo Naturalmente. E por iso vou a facerlles entrega do galardón que identifica os nosos embaixadores de Lugo Naturalmente. Isto non estaba previsto. Isto non estaba previsto. Xa dixen que era unha sorpresa. E bueno, pois bueno, nada, é un galardón ademais que facemos entrega a aquelas persoas que consideramos que representan os valores deste proxecto e creo que neste caso pois están máis que representado e máis que xustificado pois concedérvolo a volos dous. Así que bueno, pois espero que vos faga ilusión e que fagades gala de este título de embaixador que, bueno, que vos, de embaixadora que vos damos con tantísimo cariño. Pois, moitísimas gracias, non contábamos con nada No. disto. A verdade é que a mí me fai moita ilusión e creo que a Luis tamén. Sí, sin dúbida. Se fixemos algo para merecelo, intentaremos continuar facendo. Gracias. Bueno, nada, moitísimas grazas e bueno, para nós é unha honra contar con vos como embaixadores. Sei que pois seguiredes promulgando os valores deste proxecto alá por donde vaiades. Así que grazas. Esquecéuseme comentar que, bueno, pois, lendo un pouco nos informes da ONU, nos dicían que nos faltaban como uns 300 anos para acadar a igualdade real e tamén que en cada un destos anos ata acadala teríamos que invertir 360.000 millóns de euros. Creo que estamos moi lonxe destas cifras, tamén que nos faltan moitos anos, así que creo que vamos a ter que tirar dos nosos embaixadores e de toda a nosa forza e de toda a nosa enerxía para seguir loitando e traballando, neste caso, pois por acabar con esta lacra que é a violencia de xénero. Así que con este espírito, pois abrimos unha sesión que busca comprender, analizar e actuar fronte ás manifestacións digitais do machismo, xerando ferramentas colectivas que contribúan a unha sociedade máis segura, máis xusta e máis igualitaria. Moitas grazas. E agora nos poñemos aí Vamos alá. e vos escoitamos. <coughs> Que tal? Moi boas tardes, amigas, amigos. Grazas por virdes aquí, as que estades en streaming, pois tamén grazas por acompañarnos. Bueno, dar as grazas en primer lugar por este recoñecemento de embaixadores. Me parece unha imprudencia sin escoitarnos aínda que nos lo dean, pero vamos a ver si somos merecedoras e merecedores ao final da sesión. O relatorio que vimos presentar hoxe é consecuencia dun traballo que xa leva evoluindo 4 anos e que empezou no ano 2021 cando é unha presentación común ao traballo que fixemos os dous e aínda unha terceira persoa que non puide acompañarnos hoxe, Dalila do Pazo, cando desde o Instituto de Castro Riveiras de Lea nos pediron que fóramos dar unha charla para intentar desmontar os bulos que, en contra da loita contra as violencias machistas, é dicir, bulos de carácter machista, circulaban polas redes dos que se apropiaban os rapaces que estaban no instituto, e que daba lugar a que se crease un estado de opinión pois absolutamente reaccionario, contrario aos valores de igualdade e particularmente contrario á loita contra a violencia de xénero, non? Entonces eu, incorrendo nun dos prexuizos que temos todos, incluso os homes que tratamos de deconstruirnos, no que á igualdade se refire, dixen, sí, non hai ningún problema, tes aquí o teléfono de Sandra, no xulgado de instrucción, temas de violencia, Dalila tamén moi ben preparada en materia de feminismo, agur, eh? E entonces quedou así a cousa. E entonces díxeme, no, no, tú tes que vir tamén. Tes que vir tamén porque é un tema que é falarlle ás rapazas, sobre todo aos rapaces, de machismo, e é importante que un home lle fale a outros homes de machismo tamén, porque seguramente é unha posición que é inescindible na nosa condición de homes e é bon que nos a comuniquemos e nos a combatamos desde a nosa propia forma de estar no mundo, non? E entón esa foi a primeira cura de, non só de humildade, senón tamén a cura de necesidade de continuar, estar atento sempre aos prexuizos que un ten cando anda pola vida, non? Entón, pois evidentemente dixemos que sí, nos metemos nese charco, igual levamos 20 ou 30 charlas destas ao longo destes 4 anos, e é un placer compartila con vos hoxe a sesión para adultos, para adultas no sentido de non seren rapaces que estades no ensino medio, sino xente do ensino superior, e polo tanto de parte do discurso adaptaremos, pero sustancialmente o mesmo, porque en realidade a día de hoxe todas e todos estamos interconectados por medio das redes sociais e por medio en xeral do mundo de internet, conectados moitas veces por medio de unhos algoritmos que non diseñamos nós e non sabemos quen o diseña, ou sí, e podemos reconducilo a catro grandes corporacións multinacionais que perseguen o seu propio beneficio e, polo tanto, con ese prisma hai que ler calquera tipo de información que nos chega, pois, tamizada polas preferencias que as propias aplicacións informáticas nos fan, non? E entón, nese contexto, pois, é no que deberemos de marcar a presentación de hoxe. Presentación de hoxe que é, polo tanto, desmontar builos na loita contra a violencia de xénero, e entón eso esixe preguntármonos, en primeiro lugar, que é a violencia de xénero, non? E entón, claro, podemos tirar, como xuizas e xuíces que somos, temos que tirar da lei para informarnos. A propia lei de igualdade de mulleres e homes e tamén a lei de loita contra a violencia de xénero xa do ano 2004, refiren un concepto esencial de violencia de xénero como unha violencia que afecta ás mulleres polo simple feito de selo. Entonces, ten unha característica concreta que vén configurada na súa orixen por esa razón e que supón un atentado contra a súa integridade, contra a súa dignidade e contra a súa liberdade, e que se entende por ela calquera acto ou agresión que non teñen por que ser físicos, pode tamén ser psicolóxicos, que son consecuencia das relacións de dominación dos homes sobre as mulleres e, polo tanto, un concepto de carácter cultural que ten que ver ca sociedade na que vivimos. Como consecuencia diso tamén, é a consecuencia cultural, digamos, desta afirmación, é que é unha estrategia de relación aprendida, porque é consecuencia da socialización que temos mulleres e homes, o cal xa nos dá a entender unha boa noticia, e é que da mesma maneira que se aprende, se pode desaprender. Isto non significa que sexa fácil, pero significa que é posible, e como é posible, pois porque non se vai poder facer, non? A propia norma acaba dicindo que establece unha serie de comportamentos que son selectivos dos homes con relación ás mulleres, e de aí que moitas veces vexamos eses grandes titulares de prensa. Ai, pois era moi normal, saludaba a todo o mundo o asesino, non? Pois claro que era normal e saludaba a todo o mundo, porque moitas veces pensamos que a maldade está encuberta, pois, dunha carcasa de apariencia física con un canon concreto, e non o ten, porque baixo apariencia de normalidade en realidade se esconden moitas veces conductas que son realmente malfeitoras e que non significa ademais que a persoa que as comete estea mal da cabeza, non? Moitas veces reconducir o tema a enfermidade mental é inxusto e é estigmatizador das persoas que realmente as padecen, porque realmente o que temos son persoas que fan cousas que non deben, pero non significa que non estean en pleno coñecemento das capacidades que teñen para realizar estas conductas. Que formas ten a violencia de xénero de expresarse? Marco sempre algunhas en amarelo porque algunhas son moi intuitivas e outras son o menos. A violencia física é claramente intuitiva, pero tamén a violencia psicolóxica para algunhas persoas é e para outras non o é. E inclúe tamén toda a conducta de carácter verbal ou non verbal. Tamén a violencia económica, tamén a violencia sexual e os abusos sexuais, o acoso sexual, a trata de mulleres e nenas con fins de explotación sexual, o homicidio, o asesinato ou calquera outra forma de violencia exercida sobre as fillas ou os fillos da muller, é dicir, non solamente violencia de xénero exercida sobre a propia muller, senón tamén todas as formas de violencia vicaria. E finalmente a violencia de xénero ou digital ou violencia en liña contra a muller, que moitas veces non é comprendida como tal por parte da xente nova, non? Se ven comportamentos que rozarían a celopatía e que teñen un carácter, pois, de afirmación ou de aseveración moi reaccionaria, pero moitas veces non son percibidos como conductas de carácter machista, e sí que o son e poden ter incluso revestir caracteres de delito. Non sei se está avanzando isto como ten que avanzar. Sí, non? Non todo tipo de conducta dun home sobre unha muller de carácter agresivo. Ten a natureza de violencia de xénero. Para que seña violencia de xénero teñen que ser dar unha serie de características. En primeiro lugar, que quen a exerza, o home que a exerza, ten que ser ou ten que ter sido cónxuxe ou persoa unida, pois, por unha análoga relación de afectividade, aínda que non houbese convivencia. En segundo lugar, tamén son comportamentos de carácter de violencia de xénero aqueles que son realizados por homes no seu contorno familiar, no seu contorno social ou no contorno laboral. Hai unha extensión, polo tanto, do concepto de violencia de xénero que non é única e exclusivamente a relación de afectividade, e tamén todo o que ten que ver ca violencia vicaria. A partir de definir cando estamos diante dun acto de violencia de xénero, a seguinte cuestión, tendo en conta cal é a temática da charla, é definir o que poda ser un bulo. Claro, o bulo é unha trampa intelectual, porque é a fabricación dunha mentira que se orixina coa finalidade de ser difundida de forma masiva e que ten un elemento de enganche na súa composición interna que parece verosímil. E por esa razón, moitas veces a xente, cando a recibe sin moito sentido crítico, tende a dotala de credibilidade, ben pola autoridade da persoa que a emite, ben pola apariencia de verosimilitude de algún feito que ten contrastado no exterior como que é realidade, ben porque existe o propio sesgo de confirmación das propias creencias e eso está relacionado moitas veces co propio algoritmo que nos xera ou que nos transporta a esas propias desinformacións, non? En todo caso, se define como unha falsidade articulada de forma deliberada para que sexa percibida como verdade e para ser divulgada de forma masiva, particularmente pois, por medio das redes sociais, ou en calquera caso polas tecnoloxías de información, e ademais é concebida con un propósito, e é o propósito de enganar os demais, de inducir a error aos demais e, polo tanto, de formar unha opinión equivocada. Por lo tanto, os bulos nunca son inocentes, sempre parte de alguén, sexa individual ou sexa un think tank, pero formado por persoas finalmente, que trata de difundir unha serie de mensaxes que buscan pois, conseguir o fin de desinformar, por lo tanto crear unha opinión non correcta acerca do que se trata de desinformar, non? E baséanse moitas veces na existencia na poboación xeral dun descoñecemento que pode ser xurídico, político, informativo, social, arredor dunha determinada maneira. Chamamos moito a atención con relación aos rapaces dos institutos, pero é extensivo ao conxunto da sociedade, de moitas contas de tiktokers ou de influencers que, estando investidos entre a xente nova dunha autoridade, pois, porque son xente moi significada cando fala de deporte ou cando fala de roupa ou cando fala de algunha materia concreta, pois xa a poboación que son seguidores tenden a conferirlles verosimilitude a todo o que falan, con independencia de que non señan os dominios nos que están especializados, non? E entón, a partir de aí temos a elaboración de discursos claramente reaccionarios, non solamente por parte de homes, sino tamén por parte de mulleres. No caso de mulleres existen a día de hoxe, de eso se ocupará Sandra con máis detalle, pero determinados perfis de trad wives, é dicir, de mulleres que o único que amosan é unha vida sometida aos caprichos, aos desexos, ás vontades do seu compañeiro, do seu home, do seu crush. De tal maneira, o crush, para que non esteades tamén a persoa que che gusta, pero que aínda non che correspondeu, non? Si é que vai ser o caso. E que, polo tanto, nos amosan un modelo de sociedade que reproducen modelos patriarcais do máis reaccionarios, pero vestidos de modernidade, non? De tal maneira que, aínda que estes moitas veces non sexan conductas de carácter punible, sí que son conductas de carácter machista, e despois veremos que relación poden chegar a ter unhas cousas con outras. Cal é o propósito dos bulos sobre a violencia de xénero? Xa que falamos de violencia de xénero, xa que falamos de bulos, é necesario conectalos. En primeiro lugar, desacreditar a loita contra a desigualdade entre mulleres e homes. Este propósito se fai coa finalidade de que os homes sigan conservando os privilexios de dominación que temos, e teño que falar na primeira persona plural porque formo parte do colectivo de dominación sobre as mulleres, e en definitiva o que se busca con esta serie de medidas de desinformación é perpetuar a superioridade dos homes na sociedade, algo que recibe a denominación en moitos sectores científicos de patriarcado. Entón, todos os bulos que vamos expoñer a continuación, que é unha escolma daqueles máis significativos, e aínda os vivimos outro día en Foz cando fomos a un instituto onde xa antes de chegar a ese top ten xa nos lo deron os propios rapaces cando nos viñan cas preguntas previas antes de chegar a eles, todos eles. Veñen precedidos do pai de todos os bulos, non? O pai de todos os bulos nesta materia, o pai da desinformación, da que parten todos os demais entramados intelectuais, é facer creer que o machismo e o feminismo son antónimos, é dicir, que son equivalentes en sentido contrario. Algo que non pode estar máis afastado da realidade. Isto é falso, evidentemente, é o primeiro gran bulo, e entón non temos máis que acudir ao propio dicionario da Real Academia para que nos diga que é o machismo, porque sempre convén recordalo. O machismo é unha ideoloxía, un comportamento, unha actitude que defende a supremacía do macho sobre a muller e non acepta a igualdade de dereitos das mulleres e homes. E eu sempre, cando estamos no instituto, sempre dicimos, lede a definición unha vez, lede outra vez, lede unha terceira vez. A idea de superioridade do macho sobre a femia, do home sobre a muller, a idea de impedir a igualdade entre mulleres e homes. Mentres que, se acudimos á definición de feminismo, a definición académica de feminismo é a doutrina que defende a igualdade de dereitos entre mulleres e homes. Entón, ben se pode ver que non hai unha contraposición, non son antónimos, no sentido de que non señan iguais de sentido oposto, non o son. Unha é unha doutrina do supremacismo e outra é unha doutrina de igualdade. Por que non lle chamamos igualdade e lle chamamos feminismo? Lle chamamos feminismo porque queremos significar que é un campo concreto da loita pola igualdade que se refire á igualdade de xénero e que se refire á igualdade de sexo entre mulleres e homes, porque hai loitas pola igualdade que teñen que ver coa igualdade social, que teñen que ver coa igualdade de etnias, que teñen que ver coa igualdade laboral, etcétera. Esta é a igualdade entre mulleres e homes e por esa razón é pola que esa igualdade se denomina feminismo. Partindo desta primeira aproximación ao mundo dos bulos, nós sempre claro, aditamos, dicir, claro, cales son as medidas preventivas fronte aos bulos, se é que un ten tempo e ganas de afrontalas? Pois, reducida a tres palabras: sospeitar, verificar e contextualizar. En primeiro lugar, sempre reclamamos sentido crítico, polo tanto, desconfiar das cousas que nos envían e que poden dar lugar a titulares que podan ser tan apetitosos como enganosos. Polo tanto, hermenéutica da desconfianza. En segundo lugar, buscar sempre fontes de información que salgan do patrón de comodidade que temos, porque sabemos que quen se informa simplemente polo Instagram, polo Twitter, etcétera, o único que vai ter vai ser unha retroalimentación conforme ao algoritmo de aquelo que sabe que lle provoca placer. E digo placer porque a programación algorítmica para as persoas usuarias das redes sociais é unha programación que busca certas dosis de dopamina cada vez que accedemos á rede e cada vez que accedemos a informacións ou a contidos que o propio programa informático sabe que nos gustan, non? Polo tanto, hai esa pequena dose de placer biolóxico no cerebro e entón, a partir de aí, esa reproducción continua de contidos cun mesmo sesgo, cunha mesma configuración, cunhas mesmas características, fai que sempre esteamos nun mesmo campo de coñecemento e, polo tanto, e un mesmo campo tamén de manipulación. Por eso é importante acudir a fontes alternativas. A partir de aquí tamén a demanda de prudencia, de non compartir a información compulsivamente, non darlle o like porque o like perpetúa a preferencia algorítmica e, en segundo lugar, cando vexamos algo sospeitoso, pois evidentemente verificar. E isto é importante porque, claro, nos tratan cando nos envían bulos ou o algoritmo nos envía bulos ou desinformación, nos tratan de persoas acríticas, en definitiva, idiotas, que non temos capacidade de contrastar e capacidade de ser críticas ca información que nos envían. E entón nós o que reclamamos é ese carácter crítico e de que non somos pois, ovellas, non? E que sin embargo, é que somos pola contra seres pensantes que temos capacidade de decidir. Toda a información que nos vamos a ofrecer hoxe aquí acerca dos bulos está extraída, hágase algunha comunicación puntual que exporei despois, pero están extraída da base de datos do Poder Xudicial no apartado aberto ao público de Estadística Xudicial, polo tanto pódense comprobar como os datos son todos verídicos. Tamén expoñemos outras fontes de información e de verificación de carácter público ou de carácter privado, pero recoñecidas incluso a nivel internacional Instituto Nacional de Estadística, o Ministerio de Interior, as páxinas de igualdade, páxinas de información de medios de comunicación públicos como Televisión Española e outras como Neutral ou Maldita, que tamén teñen pois, un traballo contrastado de investigación independente para desmitificar os bulos. Este é un exemplo dunha das páxinas, pero se poden contar por decenas as que se poden atopar nas redes. Pasando xa aos 10 bulos capitais, non? Casi como os pecados capitais. Que eran moi comuns, sobre todo ao principio cando empezaron a circular as noticias sobre igualdade entre mulleres e homes, o de que as mulleres denuncian para obter unha prestación por alimentos ou quedar ca casa do home, é dicir, en definitiva, todo o que ten que ver cunha situación de obter unha maior ventaxa económica. Esta primeira información evidentemente é falsa e os datos de contraste témolos pois non máis que acudindo á estadística de violencia. As mulleres non denuncian para obter nin prestación de alimentos nin quedar ca casa do home. O que piden as mulleres maioritariamente cando denuncian, e é unha das peticións porque teñen todo un abano nun procedimento guiado que poden pedir, é ordes de protección e nalgúns casos en medidas civis o que buscan son ordes de afastamento e prohibicións de comunicación con carácter mayoritario. É dicir, o que as mulleres queren cando denuncian é que as deixen en paz. E isto é fácil de entender. É ben simple de entender e estadísticamente está moi por debaixo a solicitude asociada a un procedimento civil de prestación de alimentos, apenas un 28%, a atribución de vivenda un 27%, e xa non digamos o que ten que ver co réximen de guardia e custodia, un 8% ou un 26% de suspensión do réximen de visitas. É dicir, son unhas porcentaxes o suficientemente baixas como para non poder ofrecer un titular que seña que a finalidade da norma ou a finalidade da denuncia é esa, porque non o é. En segundo lugar, o segundo bulo tamén moi relacionado co anterior é que as mulleres denuncian para conseguir un bo divorcio, non? Como se non houbera medios no Código Civil para poder regular as relacións da posconvivencia despois da crise da ruptura de parella. Pois non, as mulleres non denuncian para conseguir un bo divorcio. De feito, apenas o 10% dos asuntos de violencia de xénero levan aparellados asuntos de familia. O que quere dicir que o outro 90% está completamente desligado causalmente dun procedimento de carácter civil. Polo tanto, este bulo pois, é eso, unha absoluta falsidade. E despois tamén, temos que comentalo na medida en que somos xuristas, a atribución da vivenda ou o dereito de alimentos regúlase no Código Civil, á marxen de cal seña a situación penal e, polo tanto, da situación de denuncia. E ademais se fai sin facer distincións de si a persoa que solicita sexa home ou muller. Polo tanto, non hai ningunha norma atributiva, nin de pensión compensatoria, nin de vivenda, nin de alimentos, nin nada que faga un distingo e teña un tratamento diferenciado en función de se sexa home ou se sexa muller. Claro, podemos falar aquí tamén, pasa que excederíamos desta conversa claro, cando hai unha pensión compensatoria que se regula no Código Civil para compensar, valga a redundancia, o tempo dedicado á familia con renuncia da carreira profesional, claro, o 90 e tantos por cento dos casos son as mulleres as que tuveron que renunciar por un pacto dentro da parella á súa carreira profesional para cuidar dos fillos, mentras o home seguía progresando laboralmente, gañando máis diñeiro e consolidando e mellorando a súa posición social. E entón, claro, despois parece mal cando chega o momento do divorcio, cando se pide unha pensión de compensación. O cal, como digo, excede desta primeira exposición, pero é importante porque tamén explica moitos dos bulos que circulan tamén neste sentido. Un terceiro bulo que mezcla ademais os prexuizos machistas cos prexuizos xenófobos é que a maioría dos asesinatos machistas foron cometidos por estranxeiros. Isto é unha falsedade e, cos datos actualizados esta mesma tarde, os homes estranxeiros agresores con carácter xeral son o 25% do total e os homes estranxeiros en prisión, é dicir, aqueles que cometeron delitos graves, son apenas o 20%, o que significa que o 80% dos que cometen delitos máis graves son cidadáns españois, non? Polo tanto, non pode extraerse de aquí un titular de que exista unha predominancia dos homes estranxeiros agresores sobre os homes españois, non? Sin embargo, é un dato que chama moita atención, as mulleres víctimas estranxeiras de violencia de xénero son o 50%. É dicir, hai unha situación con relación ao número de homes estranxeiros agresores do doble de vulnerabilidade. Isto o que nos revela é a doble exposición tanto ao machismo como á xenofobia e a condición de estranxeiro das mulleres e a súa especial desprotección como consecuencia desa doble condición. Tamén me gusta facer e deixar constancia, porque nos ten pasado que algún rapaz nos dixo nalgunha charla, sí, pero é que a cantidade de homes estranxeiros en porcentaxe é inferior á porcentaxe de homes que cometen estes delitos, o cal é unha apreciación pois moi afinada e moi aguda e como é certa, Pois queremos poñela tamén aquí para ver cales son os datos reais. A día de hoxe, casi o 14% da situación da poboación do Estado estranxeira. Polo tanto, entre ese 14% e os delitos graves de homes que están en prisión, que hai un 20%, xa non temos unha diverxencia tan grande. Polo tanto, afirmar a partir de aí un patrón que está moito máis extendido que a propia media das porcentaxes sería desacertado para construir un bulo, pero é que ademais, se cruzamos eso co feito da relación que hai, a pesar de que a situación de violencia de xénero seña interclasista e, polo tanto, que atravesa completamente a sociedade, pero que golpea de forma máis eficaz nos colectivos vulnerables e nas capas máis desprotexidas da poboación a todos os efectos, se vemos a taxa de risco de exclusión ou de pobreza nos migrantes, que é do 46% fronte ao 18% dos nacionais, tamén atopamos aquí unha variante que serve tamén para explicar como, pois, particularmente a violencia económica forma parte das formas de violencia de xénero que se poden exercer e, polo tanto, explican tamén eses datos, sin ter que recurrir a un bulo que pretenda descausalizar e descontextualizar esa información. Tamén continuando cos bulos que relacionan a cuestión machista coa cuestión xenófoba, pois esta idea de que o fan as estranxeiras para obter maiores ou mellores beneficios de residencia, o cal pois, é unha información falsa, porque só unha de cada tres mulleres que solicitaron protección, cos datos que temos a día de hoxe, eran estranxeiras, o cal significa un amplio nivel de vulnerabilidade con relación a media das mulleres que denuncian, pero en todo caso o que non pode deducirse a partir de aí seña que seña unha especie de coladeira para obter permisos de residencia, porque senón habería moitas máis mulleres estranxeiras denunciando, todas aquelas que quixeran obter o permiso de residencia, e eso non é así, polo tanto, é falso. Quinto, a lei contra a violencia de xénero é discriminatoria para os homes. Este é, despois do primeiro dos bulos, este é o segundo gran bulo, e é que, claro, hubo un exceso na loita pola igualdade e agora os homes estamos discriminados, pois non podemos facer nada practicamente, non? Bueno, isto evidentemente é falso, non? É falso e entón, a pesar de que concretamente esta afirmación a desmontará a nivel procesual tamén Sandra, sí explicar que evidentemente as normas de promoción da igualdade efectiva entre mulleres e homes son normas que establecen principios, establecen medidas concretas de acción positiva ou de discriminación positiva. E o que buscan esas medidas non é privilexiar ao colectivo das mulleres, sino colocalas en pé de igualdade. Pero cando o punto de partida é de desigualdade, ten que haber unha forma de compensar esa brecha entre a desigualdade e a igualdade, e esa medida de promoción para acadar a igualdade, que é a discriminación positiva, é algo admitido, non solamente admitido, senón querido constitucionalmente. O artigo 14 da Constitución di que todos somos iguais ante a lei sin que poda prevalecer discriminación algunha por razón de nacemento, raza, sexo, opinión ou calquera outra consideración personal ou social. Pero o artigo 92, que sabe que o artigo 14 non é certo, o desexo de que todos sexamos iguais non significa que todos sexamos iguais. Significa que é un desexo. Pero ese desexo ten que ser feito efectivo. E para eso está o artigo 92, que establece que os poderes públicos promoverán as condicións para que a liberdade e a igualdade das persoas e os grupos nos que se insertan señan reais e efectivas. Promoverán. Por lo tanto, se lles conmina a actuar. E esa conminación a actuar é o que se traduce nas leis de igualdade, nas leis que establecen medidas de discriminación positiva. Hai, polo tanto, un tratamento diferenciado e situacións que son diferentes, porque, e isto son palabras do propio Tribunal Constitucional, tan inxusto é tratar diferente dúas situacións iguais como tratar igual dúas situacións diferentes, non? E, polo tanto, non se trata de privilexiar, se trata de buscar o camiño cara á igualdade. Con rapaces máis novos funcionan moi ben estas dúas imaxes, onde na esquerda se pode ver como ante unha situación onde hai un punto de partida uns rapaces que non acadan un obxectivo de igualdade, non? Por exemplo, á hora de ver un partido, algo tan banal como un partido, se aplicamos unha medida que é igual para todos, como poñer un caixón unha medida idéntica para todos con independencia da estatura, pois para algúns conseguiremos o resultado e para outros non. Sin embargo, se aplicamos medidas individualizadas en función da situación na que se topa cada colectivo, neste caso cada rapaz, veremos que algún colectivo precisaremos impulsalo moito máis, para outros menos, e outros non precisarán impulso ningún. E isto que se comprende perfectamente nas medidas da progresividade á hora do pago de impostos, porque non é xusto que todo o mundo pague os mesmos impostos cando gaña 100 que cando gaña 100.000, pois debe ou debería de comprenderse igual tamén nas medidas de igualdade para promocionar pois, esa igualdade real fronte a situacións que establecen puntos de partida completamente afastados, non? Como había publicidade sexista, hai que facer medidas, hai que facer normas que proíban a publicidade sexista. Como non había mulleres nos consellos de dirección das outras empresas, ten que haber medidas que o promovan, porque ademais de non haber medidas delimitadoras formalmente, ten que haber medidas promotoras materialmente. En canto a todo o apartado legal sobre igualdade, presunción de inocencia e proceso, se ocupará despois Sandra. Entón, o sexto bulo, que tamén desmontará Sandra con máis calma, é que a muller non ten que demostrar que foi víctima nun proceso penal. Eso non é certo. O feito de que unha muller denuncie non significa que estea exenta de demostrar que ten que facelo. Hai todo un proceso do que se ocupará despois Sandra tamén de explicalo. Os datos, en todo caso, son ben elocuentes. As mulleres teñen que demostrar que foron víctimas de violencia de xénero e eso, como consecuencia diso, non todas as denuncias rematan en condena. Hai moitas causas polas que unha denuncia pode non rematar en condena. Os feitos poden non ser constitutivos de delito, os feitos poden non quedar acreditados, e, bueno, pois, ou os feitos poden estar xustificados, ou incluso pode haber casos, que os hai, e ahora falaremos deles, pode haber denuncias falsas. Entonces, hai moitas razóns que poden levar a que unha sentencia, a que unha denuncia non remate en sentencia condenatoria. Polo tanto, non é certo que a cada denuncia sobreveña unha condena. Tamén hai outro bulo bueno, que as mulleres son as que inventan as denuncias e, polo tanto, pois hai todo un entramado de falsidades, o cal non é certo xa desde o momento en que os datos propios do Consello demostran que un cuarto das denuncias nin siquiera son presentadas por mulleres, son presentadas ou ben polo entorno, ou ben pola policía, ou ben polos servicios sanitarios cando ven lesións que son compatibles cun acto de violencia de xénero. A violencia é violencia e punto. Non hai violencia de xénero. Este é un clásico popular allá onde los haya. Evidentemente é falso. É falso porque hai moitas clases de violencia e as violencias distínguense tanto pola súa orixe como polos obxectivos que tratan de cumplir en relación a outras violencias. Cando se dice que a violencia é punto, o que se trata é de esconder a orixe diferente e de esconder esa situación de opresión social e cultural que hai, que temos como sociedade e na que uns homes concretos exercen violencia con relación ás mulleres en concreto. E, polo tanto, moitas veces e facelo de forma fácil tamén e intuitiva, moitas veces lle preguntamos aos rapaces, a vos parécevos que todas estas violencias son iguais? É o mesmo un atropello accidental que un furto famélico, é dicir, alguén que rouba unha mazá para comela porque ten fame, que un xenocidio que estrangulara un bebé, que matara a unha persoa adulta. Todos son situacións violentas, pero as situacións de violencia son moi diferentes, tanto pola orixe como pola intencionalidade, como polos obxectivos. E entón, todas elas, a pesar de que podan ser algunhas máis reprobables que outras ou todas reprobables, é dicir, ten que haber unha gradación, ten que haber unha intervención pública especificamente diseñada a combater cada tipo de violencia, ten que ter unha reacción penal diferente, pois o mesmo sucede ca violencia de xénero. Non se pode negar o carácter estructural de violencia machista que ten a de xénero, porque senón estaríamos enmascarando as causas e non poderíamos loitar contra elas, non só a nivel penal, sino sobre todo a nivel educacional, a nivel social. E xa vou rematando, máis dun millón de homes son denunciados falsamente. Claro, isto é bastante incompatible, ahora veremos tamén co bulo anterior, non? Resulta que se unha muller denuncia xa é condena automáticamente, pero tamén resulta que hai un millón de denuncias falsas. A ver en que quedamos, non? O sea, se un está condenado, bueno. Os datos actualizados esta tarde, desde 2009, 1,8 millóns de denuncias por violencia de xénero, delas 153 resultaron ser falsas, é dicir, un 0,01% do total. Denuncia falsa é cando se declara xudicialmente que a denuncia presentada foi falsa. Insisto no que dixen antes, que unha denuncia non remate en condena non significa que sexa falsa, significa pois que nese caso concreto non se puido acreditar e, polo tanto, non se puido declarar nunha sentenza que existía unha situación concreta de violencia, pero pode ser porque eu sufra un acto que penso que é delito pero que non o é, eu sufra un acto pero no proceso non podo demostrar que ese acto sucedeu, ou que existe unha defensa lexítima ante un acto ilexítimo, etcétera. E cal é a clave deste bulo? Que se computa toda a solución como denuncia falsa. Se dixemos que había na gráfica ou dúas láminas anteriores había un 70%, un 80% de condenas, pois ese 20% das solucións se meten como denuncia falsa. E en realidad non é unha denuncia falsa, é simplemente un funcionamento normal da administración de xustiza na que un cando denuncia non significa que outro salga automáticamente condenado. O derradeiro dos bulos, os que fago referencia aquí, son moitos homes son asasinados por unha muller e non é violencia contra o home. Isto foi o primeiro que nos dixeron os rapaces outro día cando fomos alí a Foz. Levamos apenas 3 minutos de charla, pero é que as mulleres tamén asesinan a homes. Pois sí, efectivamente, un 6%. O outro 94% son homes que asesinan a mulleres, neste mismo contexto que estamos falando de violencia no contexto de violencia de xénero, non? Polo tanto, é evidente que o sesgo está cara a un lado, é evidente que a violencia estructural está cara a un lado. Ademais, teño malas noticias para esas mulleres, e é que eso non significa que esas mulleres queden impunes, porque evidentemente os asesinatos van a seguir sendo tratados como asesinatos, as lesións como lesións, etcétera. Simplemente que non están encadrados dentro deste concepto de violencia de xénero. A min paréceme este bulo especialmente reprobable por unha razón, porque cando se fai ese cómputo de homes que morren a maos de mulleres na estrategia de loita contra a violencia de xénero, en realidade se inclúen cousas moi diversas. En primeiro lugar, cando un home vai, en casos moi frecuente ou relativamente frecuente que vedes nos medios, mata a súa exparella e a parella actual da súa exparella, que é home. Entonces ese home que morre a maos de outro home o computan como se fose unha víctima da violencia de xénero a maos dunha muller. Pois fixadevos o retorcido que é isto. Tamén no caso de que de violencia entre persoas do mismo sexo, home mata a home, tamén o computan como se fose víctima dunha violencia a maos dunha muller. E despois, no caso de violencia vicaria, o home que mata a súa exparella e ademais mata aos fillos da exparella varóns, tamén se lles computa como se fosen víctimas da violencia a maos das mulleres. E finalmente, aqueles homes que despois de asesinar ás súas exparellas se suicidan, tamén os computan como víctimas. Entón, a min este bulo paréceme especialmente obsceno. E as contas solo salen facéndoas así. Remato xa o bonus track para xente nova, simplemente para darlles a coñecer que non é cousa de xente adulta, simplemente os menores de idade tamén poden ser agresores e tamén poden ser víctimas. Os datos son elocuentes, o 1,6% do total das víctimas de violencia machistas en Galicia nos últimos datos oficiais en 24 eran menores de idade, polo tanto é algo que implica a toda a sociedade e tamén aos menores de idade. Como momento final xa de reflexión despois destes 10 bulos, unha mensaxe dirixida directamente aos homes, de home a home, non? De homes a homes. A necesidade de que nós nos impliquemos de forma activa, non só pasiva, na loita contra a violencia de xénero. Non basta só con deixar de facer, senón tamén que é necesario facer cousas. Neste iceberg publicado por Amnistía Internacional se ven varios tipos de conducta que todas elas están englobadas dentro desta situación sociolóxica do patriarcado, pero que non todas elas teñen relevancia penal. As que están máis na base do iceberg nos resultan tan coñecidas a todos os homes, recoñezámoslo en público ou non, que desde logo témolo tan normalizado que dicimos, bueno, esto tampouco é tan grave, non? Pois os micromachismos que teñen que ver pois desde a linguaxe sexista ao tema dos comentarios machistas entre nós, que os hai, ao tema de difundir pois memes ou chistes que teñan que siguen incurrindo pois nun machismo recalcitrante ou vídeos nos que directamente pois salen mulleres desnudas ou que sexa ou en situacións que resultan ofensivas ou humillantes para elas. Esto que está na base é solamente a base, pero despois eso vai flotando sobre a invisibilización, a publicidade sexista, a invisibilización das compañeras de traballo, ao menosprecio do traballo das mulleres que forman parte do entorno familiar, a humillación, a desvalorización do seu traballo, claro, todo isto aínda dentro do que son as situacións sumerxidas. As situacións emerxidas, as amenazas, os insultos, os gritos, o abuso sexual, o acoso sexual, a agresión e o homicidio, é algo que nos parece que é onde empeza todo, pero non é onde empeza todo, é onde acaba todo. Porque en realidade toda esa lexitimación dun comportamento cultural que temos interiorizado é o que dá despois lugar a que haxa quen incurra no desvalor máis grave, pero non é o único. Por iso a petición que eu fago. E que non renuncio a facela aquí agora tamén, dirixida aos homes explícitamente, é pois, a non rir as gracias, nin propagar memes e bulos, que é algo que parece inocente e non o é, e como estamos falando de bulos nas redes, chamo a atención sobre este feito, non dar likes, evidentemente, e non reenviar, non compartir. En segundo lugar, alén das redes, o exhorto kantiano de non menospreciar ás mulleres e tratar aos demais como queres que te traten a ti. Finalmente, a parte máis difícil, e eu creo que aí todos temos que facer un esforzo aínda suplementario, por moi concienciados que esteamos, é rebatirlles aos homes que fagan o que estamos aquí criticando. Porque a veces o único que facemos é pois, limitarnos a, pois, vale, nos envían algo e non o reenviamos, pero seguimos tolerando que nos envíen iso, por exemplo, non? Ou non replicamos comentarios machistas, pero os toleramos. Entonces a persoa que o sigue emitindo, pois o fai con total impunidade porque pensa que é ser gracioso e que eso tampouco está mal e que queda de gallito, non? É difícil enfrentarse aos amigos e aos coñecidos, e é difícil socialmente dar ese paso e dicir, oye tío, eso que dices é unha babosada e eso que dices non se debe facer porque é un menosprecio e eso que queres conseguir con iso? No, hombre, era de broma e tal, non se pode dicir nada, oye, esto pasa, este tipo de comentarios, este tipo de situacións incómodas entre nós se dan cando alguén se planta. Entón, por eso precisamente chamo a atención aos homes a implicarvos nesta luita, neste combate, no que perdemos privilexios a cambio de ganar en igualdade. E gañar en igualdade, convivir en igualdade é o máis xusto. E, por lo tanto, como é xusto, aínda que seña incómodo, temos o deber de facelo, non? Remato dando as grazas a UNED e merecer despois desta exposición seguir sendo embaixador. <laughs> Conforme se fixo. Moitas grazas. Vale, pois boa tarde a todos e todas. Tócame a parte a veces un pouquiño máis tediosa que cando falamos de dereito. Luis expúxovos o top ten dos bulos do machismo que se reproducen unha e outra vez, por desgracia. Que pasa? Non funciona? Sí. Eu vou a falarvos da violencia de xénero dende a perspectiva xurídica. Sabedes que o dereito incide en todas as manifestacións da realidade social e unha destas manifestacións, por desgracia, asociada á violencia estructural é a violencia de xénero. É aquí. Deseas? No, non quero agregar nada. É que non está aparecendo na pantalla a presentación. Non. Non, é outra, temos outra xa. Sí. Cambiamos a presentación. Sí. Sí. Pois é raro, porque aquí temos outra cousa. Compartir. No, pero isto eu non creo que seña isto. No. No, eso non é. Que raro. O que temos aquí é isto. Sí. Aquí veñen os de ciencias. Sí, bueno, non te penses. Este é un, non? Sí, ese xa está. E ahora este. Pois non. Non, non sai. Non é outra pantalla. Sí. Se non lle dou traballo Pero este é a segunda, é dicir, é un Power Ah, Este é unha presentación diferente. Sí, pero este é un PDF xa. Ah, pero teño tamén en PowerPoint. Ah, non, no, pero en principio. Ah, sí. Aí, Moitas gracias. Vale. O que sabes, eh? Bueno, pois vamos ao lío. Ai, ai. Vamos á, ya sei, ya sei. Teño un pequeno problema co tempo. Bueno, cando falamos de violencia de xénero pois tampouco. Ah, vale. Cando falamos de violencia de xénero, violencias contra as mulleres, etcétera, de que estamos falando? Xurídicamente falamos dunha violación de dereitos humanos e dunha forma de discriminación. En consecuencia, a frase eu non son machista nin feminista é tan absurda como dicir eu non son racista nin antirracista. Ou eres unha cousa ou eres a outra, pero non podes negar as dúas ao mesmo tempo. Sería como dicir que crees na discriminación por razón de sexo e ao mesmo tempo na igualdade, ou que non crees en ningunha das dúas. Todos estes actos de violencia contra as mulleres abrangue a violencia baseada no xénero, na condición de muller, que implican ou poidan implicar para as mulleres sufrimentos de natureza física, psicolóxica, sexual, económica, incluídas as amenazas deses males, tanto na vida pública como na privada, porque a violencia de xénero non se circunscribe ao ámbito privado das parellas, sino que tamén trascende á vida pública e incluso ao propio Estado cando falamos da violencia institucional. Este tipo de violencia caracterízase porque se exerce sobre unha muller polo feito de selo ou tamén se inclúe hoxe en día aquela violencia que afecta de maneira desproporcionada ás mulleres. Porque aí temos que entender que se produce xustamente pola condición de muller. Por exemplo, a violencia sexual cébase en víctimas de sexo feminino, sexan mulleres adultas ou nenas ou adolescentes, en casi o 90%. O que comentaba Luís, as persoas asasinadas polas súas parellas ou exparellas varóns son en un 90% mulleres. A violencia no ámbito digital tamén acada porcentaxes moi altas no caso de mulleres, sobre todo de mulleres novas e incluso nenas. E isto supón sempre que se exerce pola condición de muller. As formas de designar este tipo de violencia, pois unhas veces fálase de violencia sobre a muller, violencia de xénero, violencia doméstica, violencia intrafamiliar, terrorismo doméstico. Cada unha destas denominacións incide nun criterio diferente, onde se produce o contorno no que se produce a agresión, a relación entre víctima e agresor. E xustamente a palabra que moitas veces se defende dende determinados sectores políticos, violencia doméstica, é a que máis invisibiliza información. Non nos di que quen é a persoa agredida, non nos di que relación ten co agresor, nin nos di os obxectivos desa violencia, tan só o ámbito no que se produce, o ámbito doméstico. En todo caso, todo este tipo de violencias sobre a muller, non ten nome de delito. Para que esteamos ante delitos é necesario que estas conductas estean tipificadas, descritas no Código Penal ou nas leis penais especiais como delitos. As que non están tipificadas como tal significa que vai haber un pronunciamento de sobreseemento por a tipicidade penal dos feitos. Entón, non vai haber reproche ou sanción penal. A Lei Orgánica do ano 2004 delimita a competencia dos xulgados de violencia sobre a muller a aquelas violencias cando sexan cometidas por parte de parellas ou exparellas varóns frente a elas. Como consecuencia da Lei de eficiencia dos delitos contra a liberdade sexual, estableceuse que tamén todos os delitos no ámbito da violencia sexual sexan competencia destes xulgados pero isto é dende o 3 de outubro deste ano, 2025. Ata ese momento, estes asuntos se levaban por xulgados de instrucción sin ningún tipo de especialización. Non obstante, a Lei galega de violencia de xénero do ano 2007 amplifica o concepto e tamén inclúe as violencias cometidas contra as mulleres por parte dos homes da súa contorna laboral, da súa contorna social e do seu entorno incluso educativo. Que ocorre? Que non van a ser competencia dos xulgados de violencia sobre a muller. En canto aos tipos de violencia de xénero, as estratexias que desenvolven os agresores para acadar os seus obxectivos son moi diversas. E hai unha clasificación que se soe facer, xa a fixo tamén Luís, por parte da doutrina e demais, diferenciamos a máis evidente, a violencia física, a dos golpes, a que deixa marcas, a violencia psicolóxica, a violencia económica, que hoxe en día non está castigada como delito de violencia sobre a muller, a violencia ambiental, que tamén plantea cuestións, a violencia sexual e o ciberacoso e a violencia digital. Cada unha maniféstase a través de conductas ou actuacións moi concretas. Esta clasificación atende a cal son os obxectivos do agresor respecto da víctima muller agredida. A violencia física, a que dicía Luís, a máis evidente, a máis intuitiva. Vale, pero hai moitas conductas de violencia física que hoxe en día as mulleres aínda non identifican como violencia sobre a muller, porque a violencia física empeza polo zarandeo, o golpear, dar labazadas, dar patadas, intentos de estrangulamento, queimaduras, utilización de obxectos perigosos como poden ser coitelos ou obxectos punzantes ou outras ferramentas para causar eses danos físicos, azoutar con un cinto, ata chegar a máis definitiva, o homicidio e o asesinato, que se conceptúan como dous delitos distintos. O homicidio consiste en matar a outra persoa dunha forma intencionada, pero se concorre o que se coñece como alevosía, a forma de garantizar esa morte, ou ensañamiento causando dolores adicionais, ou no caso en que medie precio, recompensa, etcétera, estamos ante o asasinato, que ademais se agrava cando estamos ante víctimas particularmente vulnerables pola minoría de idade, por razón de situación de vulnerabilidade e discapacidade ou por razón da relación co agresor. O resultado, en función do resultado que causan estas conductas, a resposta penal é distinta. Se non chegamos a necesitar un tratamento médico ou cirúrxico, é un maltrato de obra. Esto está castigado no artigo 153, que no seu apartado primeiro castiga esta conducta cando a víctima é unha muller e o agresor é a súa parella ou exparella varón, e no resto das violencias domésticas está no 153.2. A pena máxima é idéntica para ambas conductas, non existe discriminación para o home por esta, o que pasa que o lexislador, consciente de que os obxectivos son distintos, tipifícaos en dous preceptos, en dous parágrafos diferenciados. O obxectivo neste tipo de violencias é dominar, dobrar e controlar a muller, que sufre medo, pánico, terror, ansiedade, porque ademais pode chegar a ser extrema, porque no ciclo de violencia vanse acurtando os tempos e os detonantes desa violencia física non son coñecidos. Aparecen no que se presentan a veces como discusións de parella, pero realmente xustifícase con ese detonante a explosión da violencia física que a muller non pode anticipar nin pode prever. A tipificación, como vos dixen, está o maltrato de obra cando non require tratamento médico ou cirúrxico, as lesións, o delito de lesións cando si o require, que se agravan por razón dos medios peligrosos ou polo tipo da relación coa víctima. E finalmente estamos ante o homicidio ou asasinato cando estamos ante a morte da muller a mans da súa parella ou exparella, aínda que o feminicidio a nivel mundial se ensañe coas mulleres tamén, aínda que non medie esa relación co home que comete estes feitos. A violencia psicolóxica é moito máis complexa, porque ademais ten multitude de manifestacións. En primeiro lugar están as conductas de desvalorización. Tratar a muller como se fose inferior ou parva, non ter en conta as súas opinións, atopar defectos en todas as súas actuacións, impedirlle participar na toma de decisións, dirixirse a ela con alcumes degradantes, controlala mediante xestos que poden ser olladas para que se adecúe a un comportamento en público, cabeceos, burlarse ou rirse dela. Os obxectivos é facer que a muller sinta a pouca valía que ten, ou afortunada que é de que ese home permaneza ao seu lado. E as consecuencias son a destrución da autoestima e a destrución da autoimaxe. E isto pode levar incluso a que a muller paralelamente se sinta culpable do que lle sucede e a incrementar o compromiso nesa relación totalmente tóxica. A tipificación destas conductas pois depende dos feitos concretos que se describan. Pode atopala no delito de vexacións inxustas, no maltrato psicolóxico, incluso si se produce un menoscabo da integridade psíquica da muller, nas lesións psíquicas ou, finalmente, no caixón desastre que vén sendo o delito de coaccións. A violencia psicolóxica tamén vai a abarcar as ameazas. As ameazas consisten en intimidar a outra persoa, anunciándose que se lle vai causar un mal. Un mal futuro contra a súa integridade física, os seus bens, a súa liberdade, a súa honra, os seus familiares, incluso os fillos. E para que sexa delito requírese unha intimidación, que quen ameace manifeste un dano que podería levar a cabo, un mal futuro que aínda non se cometeu, unha seriedade nese anuncio, non ten que haber unha seriedade no anuncio do mal e unha intención de causar temor. O noso Código Penal diferencia en función de que esteamos ante ameazas condicionais nas que se esixe á vítima facer un comportamento para non causarlle ese mal, en caso contrario exponse a el, as ameazas non condicionais nas que simplemente non se pide nada, anúnciase a causación do mal, e as ameazas leves, cando non alcanzan esa gravidade. Estas, no ámbito da violencia de xénero, inclúen o voute botar da casa, vou quitarche os nenos, e obviamente as ameazas máis graves, voute matar, si non fas esto, si non te adecuas a este comportamento, voute matar, voute agredir, vouche causar mal. O obxectivo do maltratador é impedir que a muller conte o que lle sucede ou o que denuncia, evitar que abandone a relación. De feito, as agresións con resultado de morto prodúcense con frecuencia cando a muller pon fin á relación de parella. Ese é o detonante que carrexa que tome a decisión o maltratador de levar a efecto esa ameaza de morte. E as consecuencias para a muller obviamente son medo, paralización, dificultade para tomar iniciativas eficaces e para poñer fin á situación de maltrato. Despois están as conductas de control e dominio, que inclúen querer saber en todo momento onde está a muller, incluso aínda que estea teóricamente traballando ou en espazos de ocio, con quen está, que é o que está a facer, a chamala reiteradamente por teléfono, incluso que se envíe a xeolocalización ou se faga unha videochamada para constatar que non está mentindo e que efectivamente está, por exemplo, traballando e non está tomando un café coas amigas ou quen sabe si con un amigo. Incluso obter información dos nenos e nenas para saber as conductas Conductas e ubicacións da muller. Os obxectivos son de control, exercer o dominio e impor a autoridade na relación. Para a muller é unha sensación de perda de liberdade, de sentimento de deslegitimación para tomar decisións por sí mesma e medo a non actuar conforme ás imposicións da súa parella ou exparella. Como se castigan estas conductas? Pois, por exemplo, poden estar como delito de ameazas cando se esixe que se comunique esa ubicación, si non se vai a expor a consecuencias cando volte a casa. No delito de coaccións é cando, por exemplo, se producen estas chamadas reiteradas durante o tempo que afectan a vida cotidiá da muller, no delito de acoso 272 ter, introducido fai 10 anos no Código Penal. Ata fai 10 anos esas conductas non recibían a sanción como delito de acoso, senón como simplemente, no seu caso, como coaccións. A chantaxe emocional é outra das conductas de control e de sumisión. Busca a sumisión á dependencia e a autodegradación, porque a muller pode chegar a asumir a responsabilidade do benestar do agresor. Porque, por exemplo, a ameaza con que si non fas esto, eu mátome, e ti eres responsable de que eu me suicide. Entón, é particularmente retorcido. Imponse a necesidade de protexelo o propio agresor, é dicir, desaparece a autoprotección da propia víctima e síntese culpable cando actúa segundo os seus propios criterios. A conducta máis característica é a manifestación reiterada da súa desdita, de terrible infancia do agresor, de que si ela non se adecúa a eses comportamentos, el está desvalido porque el está totalmente implicado na relación e, ademais, a consecuencia máis grave. Se ti non me entendes, se ti non continúas comigo nesta implicación, eu quitareime a vida. As consecuencias? A muller acaba asumindo como obrigación facerse cargo da vida do outro e sentirse culpable se deixa de facelo. Ao lado desta chantaxe emocional que podería encontrar encaixe penal no delito de coaccións están as propias coaccións. Impedir, obrigar ou limitar pola forza ou mediante calquera tipo de presión ilexítima a liberdade dunha persoa para facer o que a lei non lle proíbe ou para impedir que faga o que ten dereito a facer. Iso sería unha coacción. É unha forma de forzar a vontade dunha persoa empregando violencia física ou intimidación para que actúe dun modo determinado. Pode ser violencia física, ameazas ou presións graves, a imposición da vontade, obrigándolle a facer algo, por exemplo, a vestirse dunha maneira, a comportarse de determinada maneira, incluso a non comer porque eres unha gorda. Entón, se comes, realmente estásme obrigando a que te chame desta maneira, a que te poña en evidencia diante dos amigos, das amistades ou no público, porque mirade como non se coida, etcétera. Vale? Por exemplo, tamén están as conductas de impedir a unha persoa que saiga dun lugar bloqueándolle a porta. Se esta privación de liberdade se prorroga, estamos ante unha detención ilegal. Pero bueno, obrigar a unha persoa a realizar unha acción baixo intimidación ou presionala de forma grave para que retire, por exemplo, unha denuncia ou cambie unha decisión ou unha declaración no xulgado. Despois está o propio delito de acoso ou stalking, que consiste en realizar de maneira reiterada e insistente conductas que alteren gravemente a vida cotiá dunha persoa, provocándolle unha situación inxustificada de intranquilidade, vixiancia, persecución ou intimidación. O Código Penal castígao no 173.2 do Código Penal. Incluso pode producirse no ámbito digital, mediante a persecución, vixiancia, contactos insistentes e non desexados por teléfono, mensaxes, redes sociais, presentarse de maneira repetida en lugares frecuentados pola víctima, co obxectivo de impedir ou limitar gravemente a liberdade no seu día a día. É necesario que estas conductas sexan reiteradas, non basta con que ocorran un par de veces. Necesítase a falta de consentimento da víctima e o prexuízo grave na vida cotía. Despois teríamos as violencias que encaixarían na violencia psicolóxica, aínda que son atentados contra a liberdade, e son a detención ilegal e o secuestro no ámbito da violencia de xénero cando o home priva da liberdade a súa parella ou exparella muller, aínda que non convivan, sen base legal ningunha. Pois, por exemplo, reter a víctima contra a súa vontade, impedirlle saír dunha habitación, casa ou vehículo, limitar a súa liberdade de movementos por calquera medio con pechaduras, forza física, ameazas. Non fai falta que pida un rescate ou unha condición, só con privar ca liberdade xa se cumpre o delito. Non fai moito saíu que en Málaga se descubriu a un home que trouxo a súa muller no coche pechada, máis cos fillos, durante meses creo que fora esta situación, que os tiña practicamente mortos de fame, non lles daba nin sequera alimento para que estivesen super débiles. Isto é unha das manifestacións. No ámbito da violencia de xénero, estas privacións de liberdades teñen como características que son máis graves porque se dan nunha relación marcada pola dominación, o control e o abuso, pero poden concorrer ademais con outros delitos. Despois está a violencia económica, que ten como característica que non está tipificada, é dicir, non está castigada no Código Penal como tal. Estas conductas inclúen desde a administración dos recursos económicos sen consultar, nin render contas á muller, dispoñer de diñeiro para o propio ocio do home, caprichos ou intereses, mentras mantén o resto da familia nunha situación de carencia, incluso os nenos e nenas. Mentir sobre os ingresos, ocultar ben os seus recursos, impedir que traballe ou estude a muller. Esta é unha característica moi típica en violencias, é que o meu home non quería que traballara. O meu home quería que eu estivera na casa atendendo os fillos porque ademais consideraba que así estaba máis protexida. Despois dá así lugar a situación de que cando se rompe a parella, o divorcio, claro, atópase nunha situación de desigualdade e incluso de desinformación acerca dos recursos patrimoniais do grupo familiar. O obxectivo de novo é o control, porque a violencia de xénero é unha violencia de control, de dominación e de sumisión. Impídeselle á muller o acceso aos medios económicos como forma de controlala e dominala. E isto xenera unha dependencia económica que vai xogar en contra da muller cando pon en marcha o procedimento penal. En moitas ocasións, despois da marcha atrás, porque esta dependencia económica e a falta de recursos para emprender accións eficaces para sair desa situación que arrexa que presexe retirar a denuncia ou incluso modificar a súa declaración. Este problema de tipificación penal, de que non este previsto como delito, deu lugar a iniciativas, por exemplo, da xuíza Lucía Avilés, que hoxe día é vogal do Consello Xeral do Poder Xudicial, para que se recoñecese como violencia a violencia económica como violencia sobre a muller por parte do lexislador. E incluso xa por parte da xurisprudencia do Tribunal Supremo, que eu creo que non é sospechoso de ser particularmente feminista, ten xa algunhas sentenzas, como unha de 17 de marzo do ano 2021, o relator é Vicente Magro Servet, no que identifica o impago de pensións como forma de manifestación de violencia económica de xénero. E tamén no ano 2025, moi interesante, unha sentenza dunha compañeira, Isabel Olmos Parés, que está na sala do social, na que manifesta que xustamente o impago de pensións é unha violencia económica e ademais que esas pensións non deben computarse a efectos de recoñecer a prestación por desemprego. A violencia ambiental tamén é moi sutil, consiste na destrución ou danar aquilo que ten valor afectivo para a muller, por exemplo, as fotografías cos seus proxenitores ou o dano dos animais ou mascotas. Recentemente este ano recoñeceuse por primeira vez mediante unha sentencia do xulgado de violencia sobre a muller de Las Palmas, a violencia vicaria sobre un animal, o rapaz chamou a súa parella e díxolle, se non vés, bueno, pois mátome, e ademais teño ao can, que era un cachorriño pequeniño, e cando ela chegou, matouno contra un risco. Entón, a ela deulle unha crisis de ansiedade. O animal morreu, obviamente, e el foi condenado por esta conducta como violencia sobre a muller. Foi ademais unha compañeira da Asociación de Xuizas e Xuíces para a Democracia, Auxi, a que reputou que estábamos ante un caso de violencia sobre a muller, asumiu a competencia como xulgado de violencia sobre a muller e estableceuse unha condena. Este tipo de violencia ambiental busca intimidar e infundir medo na muller, transmitir a mensaxe ameazante de que golpea ou destrúe obxectos por non mancala a ela ou porque non se atreve a esa violencia física aínda nese momento. E facela ademais responsable das súas perdas de control e provocar dano emocional destruindo cousas de valor sentimental para ela. As consecuencias para a muller son intimidación, medo, sufrimento emocional e alteración incluso dos ritmos do sono, porque unha das manifestacións da violencia ambiental consiste en non deixala dormir cando ten que ir a traballar e conductas semellantes. A violencia sexual, pois calquera acto de natureza sexual exercido contra a vontade dunha persoa, particularmente dunha muller, dunha nena ou dunha adolescente, sen o seu consentimento libre e informado ou aproveitándose dunha situación de desigualdade, intimidación ou vulnerabilidade, é un acto de violencia sexual. Inclúe dende as agresións sexuais que poden carrexar ou non penetración, os contactos físicos non desexados con tocamentos, bicos, agarimos forzados, a obriga de realizar prácticas sexuais non desexadas, por exemplo, o sexo anal, a violación dentro ou fora da parella, porque tamén ocorre dentro da parella, isto xa foi recoñecido polos tribunais dende fai moito tempo, exixir manter relacións sexuais aínda que ela non o desexe, amosarse irritable, agresivo ou violento se non accede, o acoso sexual, a explotación sexual ou a trata con fins de explotación sexual. Dende o 3 de outubro de 2025, como vos dixen, pola Lei de Eficiencia, pasa a ser competencia dos xulgados de violencia sobre a muller. Fundamental neste punto é a chamada Lei do sí ao sí, a Lei Orgánica 10 do ano 2022 de garantía integral da liberdade sexual en España. Cal foron os fitos desta lei? Pois cambia o concepto de consentimento sexual e só hai consentimento cando é expreso, explícito, libre e claro. Se non hai un sí claramente, entón hai un non, e entón non está lexitimado ese acto ou contacto sexual. Unifica as figuras de abuso e agresión sexual, todo acto sexual sen consentimento pasa a ser agresión sexual, introduce medidas integrais de prevención e educación en igualdade, melloras na atención ás víctimas, obrigas para a administración, empresas, formación de profesionais, etcétera. As ulteriores reformas do Código Penal manteñen o eixo do consentimento e da protección integral que introduciu esta lei fai 3 anos. O obxectivo da violencia sexual é humillar, someter e exercer dominio sobre a muller. E as consecuencias principais son humillación, vergoña e indefensión. Isto dá lugar a que este tipo de violencia sexual teña unha das cifras negras máis elevadas. Calcúlase que en torno ao 89% da violencia sexual non chega aos tribunais, non se denuncia. De feito, non fai falta que máis que poñer a televisión. Fai uns días, con motivo das manifestacións do 20 de novembro contra a misa de Franco, presenciamos unhas agresións sexuais a unhas rapazas que se estaban manifestando pacíficamente naquel lugar. Un varón con cara descuberta e reiteradamente tocoulles os peitos diante das cámaras sin ningún tipo de intervención nin reproche por ningunha das persoas que estaban alí presentes, incluso as forzas e corpos de seguridade do Estado. Estaba perpetrando un delito. Certo que é un delito que polo artigo 197 do Código Penal require denuncia da agraviada ou do seu representante legal, que pode suplirse cando se trata de menor ou persoa con discapacidade por denuncia do Ministerio Fiscal, que incluso tamén pode querelarse cando a víctima é unha persoa adulta. Pero vimos a través en retransmisión en directo unhas agresións sexuais que ninguén reprochou e ninguén impediu nem ninguén parou. A violencia sexual ten a súa orixe nos mesmos factores estructurais que sustentan a violencia de xénero. É violencia sobre a muller que ademais afecta de forma desmedida. Chámase a cultura da violación. Non estamos ante casos illados, é un sistema social de control e poder sobre as mulleres, especialmente sobre os seus corpos e a súa liberdade sexual. E maniféstase na normalización da violencia sexual a través de múltiples mecanismos, porque ante unha agresión sexual o primeiro que se pregunta é a conduta da víctima. Que fixo ela? Ai, ela bebeu. Logo, xa sabía o que se expuña. Ela drogouse, xa sabía que podían violala. Como iba vestida? Como se comportou? Estaba desinhibida sexualmente? Cada vez que ocorre isto, estamos normalizando a violencia sexual. O responsable é o agresor, non a muller. Cando se pon o foco na víctima, redúcese a responsabilidade do agresor e estamos ante conductas de agresión sexual, violación, acoso sexual. Esto está moi destinado sobre todo para os rapaces novos cando imos polos centros educativos, a violencia sexual en contextos de ocio. Por qué? Porque cada vez se producen máis violencia sexual nestes contextos. Resulta ser que en contextos festivos de consumos de sustancias tolérase con maior permisividade e impunidade a violencia sexual contra as mulleres. Incluso se promove ou se xustifica. Incluso dá lugar ao que se coñecen como os agresores fantasmas, homes que exercen violencia sen recoñecelo nin identificar a outros homes que tamén o fan, froito da normalización e relativización da violencia sexual. De feito, moitos destes rapaces cometen actos de violencia sexual e interpretan que son formas de ligar. Tamén é habitual no ocio nocturno que se emprega a imaxe da muller de maneira hipersexualizada e estereotipada, sometida a cosificación, mercantilización e violencia simbólica. En todo caso, o consumo de sustancias percíbese de modo distinto en función do xénero. No caso dos rapaces vanse a divertir, no caso das mulleres son unhas irresponsables porque poden expoñerse xustamente á violencia sexual. Culpabilízase ás mulleres e excúlpase aos homos. Ademais, isto xenera un sentimento de medo e inseguridade nas rapazas, limitando a súa liberdade de movementos e o seu dereito a gozar da cidade. O acoso sexual na rúa é unha forma de violencia sexual. Son conductas molestas e non desexadas de natureza sexual ás que se ven sometidas as mulleres habitualmente por parte de varóns descoñecidos, cos que non media relación. Responde a unha dinámica de poder e de cosificación sexual. Pode ser verbal, mediante comentarios, bromas ou expresións de contido sexual, non verbal, con xestos obscenos, posturas, silbidos, miradas intimidatorias, ou físico, mediante achegamentos non consentidos, persecucións, roces ou invasión do espazo persoal. Está moi normalizada e socialmente tolerada. Non se castigou como delito ata fai 3 anos, é do ano 2022 e xenerou toda unha serie de comentarios xocosos e memes, porque xa non se pode dicir un piropo a unha muller pola pola rúa. E baséase en unha serie de creencias erróneas. Só as mulleres novas e guapas sufren acoso callexeiro. Pois non, tamén lle pasa ás señoras da limpeza de 60 anos que van traballar ás 4 da tarde ao seu traballo. Só os homes con certas características acosan sexualmente ás mulleres. Está totalmente generalizado e socialmente tolerado. Non presentan ningún trastorno mental. Son persoas plenamente integradas na sociedade. O acoso na rúa é propio de certas culturas. Error. O prodúcese en todo o mundo, sin importar etnia, relixións e niveis de desenvolvemento social e económico. Pode evitarse se a muller se viste apropiadamente? No. Tamén lle pasa ás monxas, e van con hábito. O acoso na rúa só ocorre de noite. Non, pasa calquera das 24 horas do día. E despois temos que a violencia de xénero tamén aparece no entorno digital, nas redes e produce o ciberacoso. As redes sociais constitúen un espacio que reflicte a realidade social. En ese sentido, os roles e estereotipos de xénero propios das sociedades patriarcales tamén se reproducen nelas. O machismo adáptase a este entorno digital e atopamos violencias machistas semellantes ás do mundo real. A única diferencia é que non hai ese contacto físico porque é o que temos, a interconexión. O sistema sexo-xénero continúa operando no entorno virtual. É un novo contexto de desenvolvemento das violencias machistas onde a fronteira entre o online e o offline é difusa. Nas situacións de violencia digital sufridas por nenas, adolescentes e mulleres adultas adoitan confluir varias violencias ao mesmo tempo, o que agrava o dano e a súa repercusión emocional e social, chegando incluso aos suicidios. Realmente, a tipoloxía de violencia digital é moi ampla. E realmente non todas as violencias que se producen no ámbito digital están castigadas hoxe en día como delito, que vos dixen. O legislador vai detrás, vai chegando detrás. As conductas de grooming consistentes en embaucar a menores de idade, particularmente menores nenas ou adolescentes, consisten en que unha persoa adulta gaña a confianza dunha menor ou se fai pasar por alguén da súa idade con fins sexuais para lograr un encontro ou para conseguir que lle envíe material pornográfico. O sexting non consentido mediante o envío ou difusión de imaxes, vídeos ou contido sexual sen o consentimento da persoa afectada. Eu envieiche unhas imaxes e despois ti distribúelas sin o meu consentimento. A intervención de comunicacións mediante accesos non autorizados a perfís ou dispositivos da víctima para controlar a súa información, suplantar a súa identidade e vixiar a súa vida social virtual. Pasa moito entre parellas e exparellas. Hoxe en día está aparecendo moito nos xulgados. O doxing, ou recompilación e publicación de datos persoais co fin de danar, humillar ou amedrentar. No caso de mulleres adoita incluir contido sexualizado ou motivacións de xénero. A pornografía non consentida, mediante a difusión de contido íntimo sen autorización con intención de vinganza, control ou explotación sexual. O ciberacoso sexista, mediante hostigamento ou ameazas en liña por parte de persoas ou grupos que difunden discursos de odio ou atacan ás mulleres e colectivos vulnerabilizados. Pode incluir insultos, manipulación de imaxes ou comentarios degradantes sobre o físico, a sexualidade ou a vida privada da víctima, particularmente as deepfakes que se xeneran con intelixencia artificial. E a violencia simbólica digital, mediante difusión masiva de mensaxes, memes, imaxes ou contidos que reproducen estereotipos machistas, sexualizan ou deshumanizan as mulleres e nenas, normalizando a desigualdade e a violencia contra elas nas redes. As características é que ten unha vinculación con idade e xénero. Nenas e adolescentes constitúen un grupo de alta vulnerabilidade. En tal sentido, hai varios estudos. A realidade da ciberviolencia é complexa e adopta múltiples formas. Están orientadas a amedrentar, chantaxear, extorsionar, coaccionar ou ameazar. Os motivos da ciberviolencia de xénero no ámbito da parella ou exparella son os mesmos que no mundo físico, o control, dominación e o poder sustentado do patriarcado. Mitos sobre violencia de xénero. A violencia de xénero ocorre en casos illados. Non, é un problema estructural profundamente arraigado en toda a sociedade. O maltrato prodúcese sobre todo en familias vulnerables. Non. Afecta a mulleres de todas as idades, todas as clases sociais, todas as etnias e todos os niveis culturais. Non hai maneira de romper coas relacións abusivas. Non. Sí existe. É necesario que as víctimas descubran a súa propia forza e accedan aos recursos comunitarios e institucionais. As leis de violencia van contra os homes. Non, non discriminan aos homes, senón que combaten unha desigualdade estructural que prexudica especificamente ás mulleres. A violencia de xénero pertence ao ámbito privado. Non, é un problema social e público. De feito, é unha enfermidade de transmisión social. Ás mulleres gústalles o abuso, se non marcharían. Non, non poden marchar porque faltan recursos económicos, vivenda, apoio social e incluso o risco de violencia dispárase con motivo da ruptura da parella, que é cando se producen habitualmente os homicidios e asasinatos. Só as agresións físicas deixan secuelas, non. A violencia psicolóxica deixa secuelas de por vida. Son enfermos mentais? Non. A proporción de agresores con trastornos mentais é mínimo. Este argumento serve para eximir de responsabilidade ao maltratador que adoita estar moi ben adaptado socialmente. Son homes que perden o control. Os maltratadores non actúan por impulso nin descontrol. Utilizan a violencia como forma consciente e selectiva de dominación da víctima. O problema é o alcohol ou as drogas. Non chega ao 20% dos casos de violencia de xénero. Os homes violentos son así por natureza. Non. Son aparentemente normais, están na normalidade social, e esta conducta está lexitimada por unha cultura patriarcal que históricamente xustificou que o marido corrixiese a súa muller no ámbito privado. E isto, ademais, está relacionado co mito do amor romántico. Non me vou estender moito sobre isto, pero os mitos do amor romántico sosteñen a desigualdade e normalizan a violencia de xénero. Superalo require educar en modelos afectivos baseados na liberdade, o respeto, a igualdade e a reciprocidade. Os celos non son amor, o control non é amor. A entrega total non é amor. Todo isto que está interiorizado feminitamente polas mulleres é froito dunha construcción cultural que podemos, obviamente, desmontar. En todo caso, se di habitualmente que todos estes delitos, cando chegan ao xulgado, xeneran unha actuación contra o home. Púxenvos aí un esquema moi básico. O proceso penal ten tres fases: a instrucción, a fase intermedia e a fase de xuizo ou de proba. Na fase de instrucción, pois chega a denuncia da víctima, ou a querela, ou os atestados da policía, ou os partes de lesións que chegan tamén dos centros médicos, e ponse en marcha un proceso penal, no que se informa ao acusado os feitos polos que é acusado, e onde se practican dilixencias de instrucción con declaracións da víctima, do investigado, periciais, documentos, gravacións, todo baixo control xudicial. E adóptanse no seu caso medidas de protección. Unha delas pode ser a detención do agresor, que se acorda habitualmente pola policía, non polo xulgado, e que pode tamén deixalo en liberdade se o desexa. E despois están as ordes de protección, as ordes de afastamento, as prohibicións de comunicación, as medidas respecto dos fillos menores con suspensión de réxime de visitas, establecemento de pensión de alimentos, atribución da vivenda familiar ou incluso a privación da patria potestade. Na fase intermedia, cando se decide se a persoa acusada destes delitos vai a xuizo e se abre o xuizo oral ou si se sobresee. O sobresemento non é porque a denuncia sexa falsa, é porque non se acreditou o feito, porque non se acreditou a participación do acusado, porque os feitos non son constitutivos de infracción penal, porque o autor cometeu os feitos pero está exento de responsabilidade criminal, por exemplo, en delitos patrimoniais, a excusa absolutoria do artigo 268 do Código Penal, ou ben porque estaba lexitimado para esa conducta. O xuizo caracterízase porque ten todas as garantías igual que o resto das persoas acusadas dun delito, con o que se chama igualdade de armas, é dicir, ten as mesmas armas a acusación que a defensa, a contradición, a inmediación dun xuizo ao tribunal que presencia a proba e a publicidade dos actos de xuizo oral. Todos os días en territorio nacional se celebran xuizos en todos os órganos xudiciais. Calquera persoa pode asistir como público a eses xuizos. De feito, chámase audiencia pública porque entra a xente a eles. E despois dítase unha sentenza que pode ser de absolución ou condena, que ha de estar motivada e que ten que salvaguardar o dereito á presunción de inocencia e á proporcionalidade. A fase de execución só se inicia cando se dita unha sentenza condenatoria firme que impón unha pena ao agresor. Estas garantías procesuais, e xa estou rematando, protexen a cidadanía fronte ao poder punitivo do Estado e lexitiman o propio sistema de xustiza penal. Está o principio de legalidade que supón que só a lei é a fonte do dereito en esta materia, en todo o dereito penal, non só en violencia de xénero. A taxatividade, que supón que a conducta ten que estar castigada como delito na lei, a prohibición da aplicación analóxica, aínda que nos parezca que é moi parecido, non podemos establecer unha analoxía, e a irretroactividade das disposicións sancionadoras non favorables ou restrictivas de dereitos individuais. De maneira que só cando se aproba que é delito unha conducta, se aplica ás conductas que se produzan despois de aprobar pola lei penal. Antes non se retrotrae. O xuizo imparcial é predeterminado pola lei, a presunción de inocencia co dereito a ser escoitado e o dereito de defensa, o principio de culpabilidade, porque non hai pena sen culpabilidade, o dereito a un proceso con todas as garantías, publicidade, oralidade, inmediación, igualdade, contradición, a motivación e publicidade das resolucións e o chamado principio acusatorio, que é como moi específico do proceso penal, pero que carrexa que nunca o xuizo ou o tribunal vai poder castigar a unha pena superior da que lle piden as acusacións. Se non hai unha acusación que sosteña a acusación, tampouco vai poder abrir xuizo oral. En consecuencia, nese caso, dítase un sobresemento, non porque a denuncia sexa falsa, sino porque non houbo alguén distinto do tribunal que pedise a condena. E, finalmente, a presunción de inocencia que se consagra no artigo 24 da Constitución para absolutamente toda persoa acusada nun procedimento penal. Significa que é necesaria proba válida de cargo suficiente no acto do xuizo oral, con igualdade de armas, contradición, publicidade e oralidade, para que ampara a toda persoa acusada por un delito, aínda que sexa no ámbito da violencia de xénero. Con isto remato esta exposición, que espero que fose do voso interés, e paseime un poquiño de tempo unha vez máis. Pero bueno, quedo á vosa disposición para calquera aclaración ou pregunta. Gracias. Bueno, vamos a quenda, se queres facer algunha pregunta. Non sei se é unha live ou... Si, vou mirar se hai algunha pregunta tamén nas redes. Sí. Bueno, esta é unha pregunta entre comiñas. Dice di Raúl Rodríguez que encantoume o número un, que concorda con que o feminismo e o machismo non son equivalentes antagónicos, e pregunta que se cando alguén se declara non feminista e se lle acusa de machista, se iso sería parte do bulo. Pois explica o que queiras. <laughs> Obviamente, se dis que non eres feminista, significa que non crees na igualdade de dereitos entre homes e mulleres. En consecuencia, tes que ser supremacista. Xa sei que a xente se molesta porque lle gusta moito reproducir eso de eu non son machista nin feminista, pero é que é unha incoherencia. Un é unha doutrina supremacista que cree nos privilexios a favor dos varóns e o feminismo é unha doutrina de igualdade para homes e mulleres. De feito, boa parte da xurisprudencia, incluso internacional, ampliou dereitos a varóns ao socaire da igualdade de xénero. Por exemplo, varóns que querían coidar os seus fillos e que non tiñan as licenzas correspondentes, solicitaron que se extendesen esas licenzas. Había un caso contra Rusia, non me lembro como se chamaba, que era un caso paradigmático. Ou tamén é que o machismo tamén castiga ao home. Aínda que carrexe privilexios, tamén ten consecuencias negativas para el. Entón, o feminismo é igualdade real e efectiva de dereitos de homes e mulleres. É unha sociedade máis xusta, máis igualitaria non é equivalente ao machismo. O machismo é supremacía, é privilexio. O feminismo é igualdade. Entón, cando ti dis que non eres feminista, significa que non crees na igualdade real e efectiva de dereitos de homes e mulleres. Entón, bueno, supoño que hai que facer máis, que hai que predicar máis. Eu creo que supos moi ben. De feito, eu, todos os que nos declaramos abertamente feministas, pois seguramente tivemos esta discusión moitísimas veces con un montón de xente, e xente que incluso consideramos pois que son persoas razoables. Eu quería preguntarvos sobre a lexislación e a protección das mulleres. Si considerades que a lexislación, tal e como está actualmente, si protexe axeitadamente as mulleres que son vítimas de violencia de xénero. Avanzamos moito dende fai 20 anos, obviamente, dende a lei do ano 2004, pero quedan moitas cousas por facer e, de feito, estanse facendo mediante a ampliación do concepto da violencia de xénero á violencia vicaria, a tipificación da violencia económica, a mellora das ferramentas que temos, a intentar acabar con un problema que temos coas víctimas que entran en contacto co sistema de xustiza penal, que é a victimización secundaria. O delito xenera unha victimización primaria, é dicir, asociada á comisión do delito, pois hai un sufrimento psicolóxico, económico, físico, etcétera. Que ocorre? Que en ocasións, e témolo constatado, o contacto co sistema de xustiza penal xera unha nova victimización, froito do contacto co sistema. Entón, estase intentando mellorar neste sentido. De feito, no ano 2023, o Consello Xeral do Poder Xudicial aprobou unha guía de boas prácticas na toma de declaración das víctimas de violencia de xénero para intentar poñer coto a esta situación. Con esto que quero dicir? Que estamos traballando, estamos evolucionando, vimos dun sitio moi discriminatorio, temos que lembralo. Levamos 20 anos sendo unha avanzadilla, unha referencia a nivel internacional coas ferramentas legislativas, pero queda moito por facer. E ademais tamén Temos que ser conscientes que non se trata só de medidas legislativas, tamén de formación e especialización das persoas que temos que aplicar esas leis. E iso, Luis unha vez dixo moi ben, existe formación en violencia de xénero, en igualdade, pero esa formación non é obrigatoria para nós. E iso pode ser un problema tamén. Entón, aí está. Bueno, e hai tres medidas concretas que vou poñer enriba da mesa que non son só para esta materia, pero implican moi de cheo esta materia e teñen que ver co tema dos bulos. E aparte non requiren ningún tipo de reforma constitucional e eu creo casi nin de carácter legal, non? Entón, falouse o ano pasado de establecer sistemas de limitación de acceso dos menores a páxinas pornográficas. E eso quedou en nada xa fai máis dun ano, unha especie de permiso digital, un DNI digital ou algo que identifique de forma inequívoca a identidade e a idade de quen pretende acceder. Porque o dano que están facendo na xente nova, as conductas que se ven en páxinas pornográficas, están tendo repercusión na forma de tratarse entre os rapaces entre eles, por considerar que eso é a forma de que esa é a forma de tratarse a nivel de relacións afectivos sexuais. E a educación sexual que está habendo, en moitos casos, sigue sendo a educación a que se accede nas páxinas porno. Entonces, eso non pode ser. Na nosa opinión, vamos, bueno, a miña opinión polo menos, vamos. En segundo lugar, que ten que ver con esto e non solo con esto, prohibir o anonimato nas redes. Eu non teño ningún problema en dicilo, eu creo que hai que dar a cara. E entonces, pois, tú queres insultar? Bueno, pois a túa liberdade de expresión é dicir tonterías ben, con nomes e apelidos. Para quen se sinta inxuriado, quen se sinta calumniado, quen se sinta ofendido, quen se sinta humillado, quen se sinta víctima dun delito de odio, poda denunciar e poda sinalar a quen o está facendo. Da mesma maneira que eu teño que dar aquí a cara e todo o mundo conoce e sabe quen está dicindo estas palabras, eu teño que responsabilizarme na praza digital, na ágora digital, que é a ágora na que se socializa sobre todo a xente nova, pero non só a xente nova tamén, porque os máis maiores tamén cambiamos as conductas e hoxe en día reconducimos eso a esa praza digital. Entonces eu creo que sería necesario. E terceira, para min, terceira medida, non pode haber financiación pública para medios que se dediquen a difundir bulos. Entonces podemos falar cal é o espacio de verificación deses bulos para determinar que algo é bulo ou non. Podemos falar varias cuestións técnicas. Ahora ben, o que non pode haber, o que non debe haber, na miña opinión, é diñeiro para quen sistemáticamente se dedica a reproducir e amplificar bulos que crean desinformación e que crean pois estados de opinión que son claramente contrarios ao que necesita unha sociedade democrática avanzada e libre. E non estou descubrindo nada, eso é o propio preámbulo constitucional o que fala dunha sociedade democrática avanzada e como presuposto de esto a opinión pública, a formación dunha opinión pública libre, e todo o que estamos vivindo nos últimos tempos se afasta. Entón, avanzamos moito en moitas cousas, sí, pero nos estamos afastando noutras, e esta batalla vamos moi por detrás. E advirto outra cousa. A semana pasada a administración norteamericana de Donald Trump apercibiu a Unión Europea para que non seguise adiante ca implementación do Regulamento de Intelixencia Artificial do ano 2024. É un regulamento que establece unha serie de obrigacións en función de escalas de risco en función do tipo de intelixencia artificial. E hai catro niveis, o baixo, o limitado, o alto e o prohibido. Entón, o que pretende a administración norteamericana é que a Unión Europea deixe morrer ese regulamento e que non entre en vigor plenamente, porque prexudica os intereses das grandes corporacións norteamericanas. Pero aí nos estamos xogando a liberdade. Non é que nos estemos xogando, nos estamos xogando todo. Por qué? Porque hai cousas tan elementais como identificar que quen tes do outro lado do ordenador é unha IA, ou identificar por transparencia algorítmica quen, que e como está provéndonos de contidos. Todo este tipo de cousas se regulan nese regulamento, que é moi mellorable, por certo, non é tampouco unha cousa revolucionaria, pero que polo menos avanzaba, na miña opinión, na dirección correcta. E todo isto ten que ver co que estamos falando aquí hoxe, aínda que non o pareza, porque a cuestión de xénero e a cuestión tamén nun aspecto concreto que é a sexual e particularmente dos homes cara ás mulleres forma parte dos contidos que son o enganche de consumo. E eso hai que sabelo así, hai que dicilo así. E aparte, claro, como a relación con ese mundo é unha relación íntima, porque é a que cada un ten mediante o seu dispositivo personal,. Pois claro, eso todo sábese de sobra por parte de quen programa todo isto, non? Entonces, lle corresponde ao poder público democrático establecer as condicións para que iso non deturpe nin a formación da opinión pública libre, nin a invasión con valores reaccionarios contrarios aos valores constitucionais. Porque non vale todo, e a democracia non pode admitir sistemas informáticos que permitan reproducción de valores que señan anticonstitucionais. Esa é a miña opinión, e hai que defenderse diso. Mais. Pois moitas grazas. Non sei se hai algunha pregunta máis entre o público. Alguén quere preguntar? Eu, se mo permitides, quería vos preguntar, como estades en contacto con rapaces e rapazas novas e, bueno, pois, notades que hai unha regresión nestes asuntos últimamente entre a xente nova? Bueno, responde si queres primeiro. Bueno, okay. Bueno, parece que están reproducindo algúns roles, estereotipos de xénero que xa estaban superados, pero tamén hai que coller as enquisas con coidado, porque en moitas ocasións establécense frases categóricas e despois cando vas polos datos desagregados daste de conta que tampouco é tan exacto isto, non? Entón, o que temos que facer é coas novas xeracións, con esta xente nova que é o futuro da nosa sociedade, é darlle as ferramentas para que teñan un espírito crítico, para que teñan conciencia crítica, que parece ser que é algo que está bastante esquecido por parte de quen teñen que socializalos. A educación non se recibe nos centros educativos, recíbese tamén nas familias. Moitas familias estanse reproducindo discursos negacionistas da violencia de xénero, estanse reproducindo valores retrógados. Entón, o que temos que facer é darlles ferramentas para que eles poidan evoluir por sí mesmos cara a unha sociedade igualitaria. E no, máis alá das estadísticas, no trato diario nos institutos o que non está coincidindo, eu personalmente a percepción é que sí que hai unha regresión en relación a hai uns anos, que de feito foi o que motivou que nos mandasen a nos a ir alí a falar, e o estamos vendo sitio tras sitio. Aparte, nos estamos encontrando eso, con que hai rapaces, homes, sí, sempre son que se plantan, quer dicir, que se plantan, que nos plantan cara, que nos plantan cara e nos dicen, pois eso, pois sin ir máis lonxe, na última que fixemos a semana pasada en Foz, pois levaba outros minutos falando con esta presentación e xa o dixo, no, pero que as mulleres tamén asesinan aos homes e eso aí non pasa nada, aí non pasa nada. Claro, pero isto foi así, ou o tema de dicirnos eso, que ahora é que os homes estaban moi discriminados, ou que sempre que había unha denuncia ao home sempre iba po calabozo e que tal bueno, había unha serie de amantes que estaban aprendidos, que estaban moi interiorizados, e incluso, claro, explicándolles de onde salía a información e cales eran os datos reais, lles costaba aceptalo, porque lles sacaba da súa zona de confort, non? Que era ese contexto, non? Entón, sí que está pasando eso. Que pasa? Temos, por outro lado, outro o xénero silente nas charlas, que son as mulleres, que normalmente non interveñen. E entón, nesa concretamente, cando acabamos, fun alí a un grupo de rapazas, pregunteilles que lles parecera, porque claro, dixen, os homes enseguida soben o que parece, o que por lo menos algúns que parecían voceros dos demais, soben o que pensaban, pero non sei que pensabades vos. E entonces o que nos dicían era que sí, que para elas fora moi útil, que sempre eran, pois eran ferramentas adicionais, que estaban concienciadas. En xeral, nos grupiños se vía eso, non? Nelas eso, pero neles era como se houbese unha brecha entre xéneros grande, entre os dous, non? Entón, bueno, é preocupante porque con independencia que nos teñamos un espacio de encontro con eles é anecdótica. Hacemos a charla guai porque non teñen clase ese día ou esa hora, pero máis alá de eso, claro, eles están nun contacto directo, íntimo e directo, sin filtros, nunca peor dito, con eso, non? Entonces é un problema. Ou incluso cando nunha ocasión que nos sorprendera moito, o rapaz que nos dixo, e se chega a casa e lle pega a muller, non ten que ver con que sexa a súa muller. Ah, sí, claro. Pode ter un día moi malo. Sí, que eso non é unha cuestión de xénero, que lle pegaba que porque si ela, porque claro, e si ela facía algo que lle disgustaba e lle pegaba, eso non era violencia de xénero, eso era porque claro, buscaba na causa inmediata o que ela identificaba como causa inmediata, claro, pero que si ela non sei que, claro, eso non é de xénero, eso, sí. Ai, madre. Estamos bo. Sí, eso está pasando, eh. De feito, aquel día alargárase tanto que casi perderán o bus. O bus. Sí. Foi Castro. Sí, nada, aquí Salvador comenta que cree que la mejor forma de combatir un bulo es tipificarlo en el código, pero no utilizar empresas privadas para catalogar qué es o no bulo, porque atentaría contra la libertad de expresión. Bueno, claro, vamos a ver, ao largo de toda a Unión Europea, bueno, e fora da Unión Europea, hai organismos independentes que a veces son públicos, outras veces son público-privados, ou espacios de xornalistas que colaboran para isto. Entón, claro, habría que establecer pois, unha autoridade de referencia, digamos, ou algo que puidese, no caso de bulos dubidosos, que hai outros que son tan evidentes que incluso podíamos facer bulos con desacreditacións sectoriais, todos que teñan que ver cos datos que acabamos de expoñer aquí, con que veña o Consello Xeral do Poder Xudicial a certificar que eso non é certo, que máis verificación se quere? É un tema complexo, evidente, porque os bulos moitas veces non son tan simples, o sea, hai bulos moi fáciles de desmontar e outros que son máis sofisticados, que requiren un proceso intelectual, o que acabamos de ver aquí, algúns deles como se computan determinadas cifras para que salgan esas afirmacións falsas, non? Pero, bueno, creo que o que non podemos facer é darnos por vencidos antes de empezar, de establecer un sistema, e en segundo lugar ter claro que se hai tensión entre dereitos fundamentais, a veces hai que escoller. Digo porque a afirmación da liberdade de expresión como dereito fundamental é certa, pero que os dereitos fundamentais teñen que convivir uns con outros ningún dereito fundamental é absoluto. Entonces, nesa tensión que se debe resolver, pois temos que facelo a favor, pois, do ben común e do maior interés protexido, non? Si en algún caso temos que limitar a liberdade de expresión para protexer a infancia, para protexer a formación da opinión pública libre, para evitar tal, pois, eso temos que poder falalo. Porque claro que ten que haber límites. Ten que haber límites porque ademais, en nome da liberdade de expresión, o que non podemos facer é equiparar a bondade dunha afirmación terraplanista ca afirmación científica. No, non pode ser, non pode ser. E entón que un se pretenda parapetar na súa exercicio da liberdade de expresión ou liberdade de opinión, non pode estar en igualdade de condicións nin no debate público nin en ningún outro sitio. A liberdade de expresión protexerá que un non vaya ao cárcere por dicir eso, pero que non pode querer decir que teña dereito á mesma respetabilidade en canto aos contidos. É igual que cando un expresa unha idea que porta un valor moral protexido constitucionalmente que cando non o porta. Cando eu afirmo que as persoas de cor negra non teñen dereito a existir ou non teñen dereito a existir no noso continente, non pode ser equiparado ese exercicio dunha suposta liberdade de expresión que neste caso, na miña opinión, leva unha mensaxe de odio explícita que, polo tanto, está limitada constitucionalmente, pero eso en todo caso non pode portar un valor moral equiparable a quen defende a igualdade de todos os seres humanos. Non pode, non pode. E entonces temos que desengañarnos de que todas as opinións señan igual de respetables en canto aos contidos e os valores morais que portan. Eso dixo José Antonio Marina, ¿no? Bueno, efectivamente bueno, que, a ver, que dixo, tú podes ter a túa opinión, sí, pero eu estou aquí facendo afirmacións, pero nada invención miña, neste caso. Sí, no, e está claro, efectivamente, eu respeto que tú poidas ter a túa opinión, pero non teño por que respetar a túa opinión, que ao mellor a túa opinión non é respetable. Non é respetable, non é fundada, e ao mellor a túa vontade doblegou a túa intelixencia. En moitas ocasións, nese caso, pois non podes discutir, porque eu teño escoitado en redes sociais o típico que che entra así, el 80% de las denuncias de violencia de género son falsas. Eso escoitei a un influencer, que non sei nin como se chama, a verdade pero debe ter, pero ten moito público, moita xente nova que o sigue. Iso é mentira. Pero claro, eso queda aí, a xente nova escoita e asume ese discurso que é totalmente infundado, está abertamente contradito cos datos do Consello Xeral do Poder Xudicial, non só cos do Consello Xeral do Poder Xudicial, coa propia lóxica das cousas é que entón é complicado. Sí, miente que algo queda, non? Sí. Sí. Bueno, pois eu creo que non sei se alguén... Ah, sí, quere Alejandro. Sí, xa, bueno, é máis unha curiosidade, unha reflexión que poidades facer, e é que nun programa das noites de mainstream, que, bueno, La Revuelta, faise unha pregunta que a veces desperta certa polémica, que é si te consideras máis machista ou máis racista. A miña pregunta é se vos considerades que estas preguntas poden estar promovendo estas actitudes ou é mellor evitalas, pois, precisamente porque as promoven, non? Nunca escoitara eu esa pregunta. Bueno, porque non ves a revolta. A mí non me, a min a formulación, porque aparte se ten debatido moito no propio programa, do tema, a mí non me gusta. A mí non me gusta. Quer dicir, entendo que teña de polémico para ser un abridor para conversar a respecto dos dous temas, e entendo tamén a utilidade para que un poda pois someter a propia crítica, a súa propia forma de conducirse, pero bueno, non é que me pareza a máis non sei, a máis amigable, desde logo. Entendo que se faga e tal, pero bueno, e queda a pé a que un explique ou que a calquera explique as súas propias contradicións. Esa parte pode ser interesante, non? Pero bueno, non sei. É un xogo, entón, o que buscáis son as audiencias. Bueno, pois... Ah, sí. Mira, eu estaba pensando unha cousa a ver, a loita feminista inscríbese na loita pola igualdade. E eu creo que na medida en que todas as demais loitas pola igualdade avanzan, tamén avanza a loita feminista. Pero tamén creo que pasa ao contrario. É dicir, estamos nun mundo no que está avanzando bastante a desigualdade, cada vez maior, non? E que hai un número reducido de poderes económicos e políticos que controlan e se impoñen, non por vías democráticas ou igualitarias, sino todo o contrario, que ten poder ten tendencia a abusar del. Entonces, non sei se vedes vos esta correlación que hai entre que avanza a igualdade, entre a loita pola feminista tamén pola igualdade entre home e muller, e que cando retrocede en conxunto a loita pola igualdade, tamén afecta a loita feminista. Eu non estou totalmente de acordo co plantexamento da cuestión, porque eu non creo que sempre todas as loitas pola igualdade históricamente teñan decorrido en paralelo. Por exemplo, na Revolución Francesa, nos 1789, a Declaración dos Dereitos do Home e do Cidadán foron do home e do cidadán, non da muller e da cidadá. De feito, Olympe de Gouges pagou ca vida a súa posición liberadora nese sentido. Cando se falou de sufraxio, por primeira vez era censitario, e despois cando foi supostamente universal, era universal masculino. E entón, é dicir, esa loita pola igualdade, que foi unha loita democrática, non foi seguida en paralelo por unha igualdade entre mulleres e homes. Co cal, digo por matizar un pouco eso, que non sempre ten pasado. Que pasa con relación aos retrocesos, na miña opinión, das outras loitas pola igualdade, pois, por exemplo, da xustiza social? Sucede que as mulleres son un colectivo que sofre máis vulnerabilidade económica, máis vulnerabilidade social e, polo tanto, ante un retroceso do estado de benestar, por exemplo, son un colectivo especialmente afectado. Se hai un retroceso, por exemplo, nas políticas ou nas políticas económicas de cobertura sanitaria ou de cobertura prestacional, quen van ser as máis perxudicadas? Mulleres, sempre, porque son o colectivo a día de hoxe que globalmente está nunha situación de maior vulnerabilidade. A semana pasada, bueno, se cumpriu o día a partir do cal as mulleres traballan gratis, non? No sentido de que a masa salarial total gañada por mulleres e por homes no mercado laboral é un 25% menor, casi un 25% menor das mulleres con relación aos homes, o cal significa que globalmente traballan gratis a partir da semana pasada, non? Que quero dicir con isto? Que hai unha vulnerabilidade tamén social por unha maior debilidade económica. Entonces, sempre que hai un retroceso, pois por exemplo, si retrocede a progresividade fiscal, por exemplo, eso quen vai perxudicar? Na redistribución da renta e da riqueza as mulleres porque ese diñeiro se destina, o diñeiro que se recauda, a políticas que afectan, pois, seguramente de forma máis transversal a sociedade. Entón, nese sentido, sí que estou de acordo, sin duda. Por lo menos a miña opinión, eh? Sí, non, eu concordo. Os datos globais son que a maior parte das persoas analfabetas son mulleres, a maior parte das persoas pobres do mundo son mulleres. A propiedade inmobiliaria está masivamente en mans masculinas desproporcionadamente en relación coas mulleres. A brecha salarial subsiste non existe corresponsabilidade nin coeducación, se vamos a rañar. Entón, a medida que se vai desmontando o estado, o que se chamaba o estado de benestar, todas esas políticas teñen un impacto de xénero. Eu sempre poño o exemplo do transporte público, que dis ti, calquera reforma en materia de transporte público, como lle vai a afectar ás mulleres? Pois lle afecta, porque resulta ser que a maior parte dos usuarios de transporte público son mulleres, por exemplo. Entón, toda esta reacción de perda de igualdade de dereitos ten un impacto de xénero, sobre todo nas mulleres. Bueno, pois moitísimas grazas. Imos concluir aquí. Agradecemos pois a presencia de todas as persoas que estades aquí acompañándonos, tamén das que siguen activas no chat e que estiveron pois a través da canle de YouTube. Aproveito para recordarlles que lle den a seguir, porque así poderán pois ver moitísimas actividades pois deste tipo ou de outras temáticas tamén moi interesantes. E finalmente gustaríame darvos as grazas, Luis, Sandra, pois pola vosa magnífica exposición e, bueno, pois non só me reitero, senón que me reafirmo na concesión do título de embaixadores do proxecto Lugo Naturalmente. Así que moitas grazas e boa tarde.